O Parque de Maquinaria da Deputación de Pontevedra xa ten nova sede no Polígono Industrial de Barro, un cambio de localización dende Xunqueira de Alba que permitiu ampliar a súa función. Agora funcionará como centro operativo, como sede do Servizo Provincial de Infraestructuras, do Parque Móvil e do aparello loxístico da institución. Hai xestión, hai un traballo técnico moi arduo en circunstancias como estas que aportan solucións con carácter inmediato, hai esforzo, hai o que hai en calquera obra, pequenos incidencias que se superan sempre e, por suposto, hai equipamentos. O equipamento ocupa unha parcela de 8.700 metros cadrados e para a súa construción foi preciso un investimento de 2,75 millóns de euros. Trátase dun edificio de 2 plantas con espazos polivalentes, vestiarios e oficinas, unha nave destinada a taller, un almacén central, boxes de lavado e aparcadoiro. É unha obra que nos vai a permitir facer outras moitas. Desde aquí vai ser a base de futuras obras. Recordemos que a parcela que ocupaba o Parque de Maquinaria na Xunqueira de Alba é actualmente unha zona verde aberta á cidadanía. Para o seu acondicionamento foi precisa unha achega de máis de 1,5 millóns de euros. E a semente deste centro operativo sabedes que estaba en Alba, na Xunqueira, onde no mes de abril pois ali poñíamos a disposición de todos os pontevedreses un espazo, un pulmón verde na cidade, na capital da provincia, e agora que ten esta continuidade aquí, é a segunda parte, é o que empezou ben alá na Xunqueira, pois remata extraordinariamente ben aquí no polígono de Outeda Barro. Ademais deste centro operativo, o polígono de Barro acolle outros servizos da Deputación de Pontevedra, como un viveiro de empresas e a oficina de transformación comunitaria.